Cada 25 de novembro conmemórase en todo o mundo o Día Internacional da Eliminación da Violencia de Xénero contra a Muller, co obxectivo de denunciar e visibilizar a violencia que se exerce sobre as mulleres, reclamando políticas en todos os países para a súa erradicación. Dende séculos, as mulleres sofren violencia machista en diferentes esferas da vida pública e privada, sendo invisibilizadas, violentadas, anuladas, violadas e mesmo asasinadas polo simple feito de naceren mulleres. Este ano, dende a Concellaría de Igualdade do Concello da Pobra, quixemos coñecer a opinión de 20 mulleres veciñas do noso pobo en torno á violencia machista. Darlles voz supón visibilizar a violencia e unir forzas para loitar contra o machismo. Estes son os seus testemuños. Pensas que é necesario un 25N? Creo que sí, que é moi importante. Creo que é moi importante recordalo, porque a día de hoxe sigue ainda habendo machismo. Sí, hai que conmemoralo todo o que faga falta. É necesario. Porque as cousas, hoxe en día, as cousas que non son visibles, as que non se fan ver, parece que non existen. Non, hasta fai tempo era como un tabú, non se falaba deso, se ocurría como que non pasaba nada. E as cousas pasan igual, ainda que non se falen delas. A violencia de xénero é unha realidade, a violencia machista contra a muller. Temos que insistir, porque a realidade é terca, é tozuda, e nos di que moitas mulleres, centos de mulleres, miles en todo o mundo, son asasinadas, maltratadas, violadas. Non debería ter que ser necesario, pero por desgracia creo que temos que seguir recordando, porque cada día nos levantamos con novos casos. Polo que sea, pois non está calando o que debería. Se serve para sensibilizar aos insensibles, entón, por suposto que sí. A parte das demais violencias que existen, entón creo que sí, simplemente por visibilizar. A xente debe se concienciar de que este problema sigue existindo. Creo que é un día importante tamén para recordar a todas aquelas mulleres que xa non están. E tamén reivindicar leis para que nos protexan a todas da violencia de xénero. Non só este día, tamén, por exemplo, o 8M, que é o Día da Muller, creo que se lle dá visibilidade a un problema que antes nin se falaba, nin se creía que era un problema, e agora é importante para darlle visibilidade a que as cousas pasan e son importantes. Levamos unha vida moi acelerada que non nos permite pararnos ou non nos paramos a reflexionar, que teñamos aí esa data presente. Sabemos que durante unha semana, un par de semanas, pois, nos poden sensibilizar máis sobre este tema. Pero para conseguir a igualdade real falta moito aínda, moitísimo, nuns países máis que noutros, pero no noso aínda falta tamén. Vives ou tes vivido algunha vez na túa vida, ou de xeito habitual no teu día a día, un comportamento machista ou algún micromachismo? Pois un día iba para casa ás 10:30 da noite, que non era moi tarde, polo que fun só, non lle dixen a ningún amigo que me acompañase, e perseguime un coche hasta a porta da miña casa. Recoñezo que fun presuntamente maltratada. A min costoume moito salir dun círculo hasta prácticamente morrer, pero o maltrato máis violento cara a min, o máis duro de superar, foi o psicolóxico totalmente, que me levou ao inferno. Vivín de nena violencia de xénero, vivín violencia de xénero de maior, de adolescente, e sigo vivindo a día de hoxe violencia de xénero. Raro é a persona que non conoce algún problema destes, claro que sí. De repulsa, de asco, que non me gusta moito nin pensalo, nin nombralo, porque son cousas moi fuertes, entonces non... Pero eso é o peor que lle pode pasar a unha muller, e tamén penso que é o peor que pode facer un home. Pero sí, comportamentos que chirrían a día de hoxe, comportamentos que moitas xa pensábamos que estaban superados, aínda se siguen a producir. Esto viene de lejos de la educación. Antes no, hay muchas cosas que no las veíamos como micromachismos ni nada de esto, porque
lo vivíamos y nos parecía que era normal y que la cosa que estaba así. Pero poco a poco nos vamos dando cuenta que hay mucha desigualdad y bueno, y si hay maltrato ya, eso ya no tiene nombre, vamos. Ahora, o que é micromachismos, todos os días lidiando con eles, todos os días. E todas estas historias pequeniñas que de algún xeito pois tamén son. Eu creo que desde que estar nun bar ao mellor, estar con un home e pedir unha caña, eu unha caña e el un auga, por exemplo, é que sin preguntar inconscientemente o camarero ou a camarera me poña a min auga. A caña xa vai para el sempre, porque sí. Eu non, ao revés. Lle dixo ao meu mozo, como lle deixas pagar ti a conta? Como se eu non tuvera cartos ou non gañara o meu propio soldo. O fagoche, limpoche, dijo, a mí non me tens que limpar, limpa, si queres. Moitas veces son incluso imperceptibles, porque xa forman parte da nosa vida normal, non? No mundo da música, sobre todo en géneros como rock ou así, sí que hai unha maioría de homes, e non é porque haya unha lei ou unha prohibición que lle diga ás mulleres que non poden participar. Sobre todo en temas de reggaetón, pois que si as súas letras son machistas e a temática a veces é ofensiva incluso para a muller. Como considerando irrelevante ou que non lle hai que dar importancia a esas mensaxes, pero iso é unha mentira, esas mensaxes calan e realmente son determinantes a hora de modelar comportamentos. Nós mismas somos machistas en ese sentido. Normalmente, cando un rapaz está enfermo, sempre a nai é a que leva a consulta do médico. E a veces participamos as mulleres, somos partícipas deles sin darnos conta. Cal pensas que é a causa ou causas da violencia cara as mulleres por parte dos homes? O pilar fundamental creo que é a educación. Eu penso que todo vai en base á educación. Es la educación en lo que vamos educados. A educación faino todo. É necesario educar. Tema de educación. É a educación. A educación. A educación. Está na educación. A educación. E educación, educación e educación. Si tivésemos máis educación dende pequenos nos enseñasen o que é o feminismo real e non como o poñen, como combatilo, non? Ou nos enseñasen, porque é que ainda eu, que son unha persona xoven, peco de machismo, micromachismos. Dunha forma pois moi drástica, non? Para que isto dunha vez se poida erradicar, non? Visión, da sociedade en xeral, é o que todas e todos coñecemos como o patriarcado, verdad? Hai unha visión na que o forte, o que manda, o que ten a razón, o que dirixe, o que ten que gobernar, ten que ser o home. Este patriarcado que se adxudican e que parece que se non che protexen, pois non podes andar polo mundo. É unha palabra que se di moito e que moitas veces moitas persoas lles é difícil entender o termo. A base debería de ser de que os pais lle digan ao seu fillo non violes, non maltrates, non pegues a muller, ti non eres superior a elas, sodes iguales. Que homes estamos criando? Que reyes sin coroa? Que necesitan vasallos nos que mandar e os que apichugar e os que avasallar. Que lle dirías a unha muller que está a pasar por unha situación de violencia machista? Voulle dicir que o primeiro que ten que facer inmediatamente é ir a denuncialo. O primerito. Que denuncien e que non esperen a segunda vez. Que non consintan que as maltraten, que as humillen, nin que as controlen. Porque a veces unha violencia verbal é peor que unha bofetada. Que a parte de todas as axudas que hai nas institucións a día de hoxe, a túa amiga, a túa veciña, a túa nai, teu pai inclusive, o sea, non é só cousa de mulleres, é unha loita de todos. Pois que non teñan medo, que non están soas, que todo nesta vida ten solución. Menos a morte, neste caso é así, isto ten solución, pero a morte non a ten.
O primeiro, eu creo que xa chamar ao teléfono que é gratuito e polo que sei tampouco deixa rastro. Que hai recursos, está aí o CIM, o Centro de Información á Muller, hai unha abogada experta en xénero. Non é fácil admitilo, pero non é ninguna vergonza. Poden sair deso, hoxe en día hai moita axuda, e tamén, incluso, eles terían que buscar axuda para poder reconducir a súa conduta e poder chegar a ter unha vida en parexa normal e sana. Se está atada por un home, pode vivir perfectamente sin un home, pode criar fillos sin un home, pode vivir económicamente sin un home. Que non dean o paso para atrás, nunca, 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 sempre para diante e buscar moita axuda. Porque seguramente que a situación que van a topar dando un paso para adiante que vai a ser mellor da que están sufrindo. Eu diríalle que non aguantara nada, máis, nunca. Que collera e que tomara a decisión e que collera e marchara. Sale inmediatamente, sale desa casa, escapa dese maltratador. De que pasas esa temporada chunga, quedas san e volves a vivir e volves a ser ti. Porque hai máis vida que eso, no que ti estás vendo. E se hai que volver a empezar de cero, pois empézase desde cero. Teñades nenos, non teñades nenos, que ten solución todo. Vales moito. Es moi importante. Hai xente que che quere. Hai xente que che vai a escoitar. Mira ao teu redor. Achégate a elas, a eles. Están esperando, desexando que che achegues a eles, porque moitos saben o que che pasa, pero non son capaces de darche unha solución. Necesitas achegarte a ti. Crece, valórate, vales, adiante, mira ao teu redor, que alguén che vai a dar a man. Tua nai e teu pai criáronche para ser unha muller, para ser unha verdadeira muller, e que non veña un cabrón a quitarche a vida. 25N. As mulleres falan.